Galicia pode visitarse, camiñarse, percorrerse e incluso voarse, pero a verdadeira maneira de coñecer Galicia é sentíndoa, tocándoa e respirándoa. Con esta idea naceu Breathing Galicia, un proxecto turístico que permite descubrir a comunidade galega a través de emocións turísticas. Un menú de visitas guiadas basadas en experiencias turísticas. Para nós é clave a interacción entre as persoas que nos visitan e os nosos locais, digamos. É dicir, as nosas catas as conducen sommeliers, podes interactuar cos chefs tamén nos nosos obradoiros de cociña, podes tamén ir a unha lonxa e ver como traballan os profesionais do mar da man de un deles. En fin, para nós a interacción é clave. Pretendemos ir máis alá das visitas guiadas habituais para concentrarnos nas emocións dos nosos visitantes. Breathing Galicia ofrece unha ampla carta de emocións turísticas en toda Galicia. A filosofía da empresa baséase en 2 puntos. Nós temos 2 mantras, digamos. Un é que non queremos que nos visiten, queremos que nos descobran. Por outra parte, hai unha frase que nos identifica moito de unha activista americana, Maya Angelou, que decía: a xente olvidará o que dixeches ou o que fixeches, pero nunca olvidará como os fixeches sentir, non? Esos son, digamos, os nosos 2 propósitos, que a xente nos descobra no eido local, que compartan con nós. Non queremos facer un circuito, unha visita guiada ao uso, sino que queremos que a xente se leve un recordo especial, unha vivencia especial, non? Da súa visita a Galicia. Olaya Rúa é graduada en Turismo e serviuse dos seus coñecementos e experiencias para crear Breathing Galicia. Participou no coworking de Vilanova para poder levar a cabo a súa empresa, unha participación que lle axudou a avanzar moito no seu proxecto. Creamos unha página web maravillosa, automatizamos todos os procesos internos, traducimos tamén a página ao castelán, porque o proxecto empezou en inglés únicamente. Bueno, fomos dando diversos pasos tamén, nos expandimos nas redes sociais, xa estamos en contacto con turoperadores internacionais, lanzando novos produtos. Cambiaron moitísimas cosas nestes 2 anos a base de moito traballo. Os coñecementos adquiridos, a orientación dos mentores e as sinerxias xurdidas fan que Olaya valore dunha forma positiva a súa participación no coworking de Vilanova. Foi estupenda. Primeiro tivemos acceso a moitísimos profesionais de primeiro nivel que nos deron obradoiros formativos sobre diversas temáticas, e logo tamén tivemos a oportunidade de ser titorizados por profesionais do sector turístico e da alimentación. Abriunos portas tamén, pudemos establecer sinerxias con outros compañeiros, creamos un grupo, digamos, de persoas que estamos emprendendo na comarca do Salnés, e a partir de aí, pois, cada un xa está pouquiño a pouco comezando o seu traballo. A empresa está composta agora por 5 persoas que traballan como un equipo multidisciplinar. Cada un ten asignado as súas tarefas e reúnense uns días a semana para poñer en común o traballo realizado. O futuro de Breathing Galicia pasa pola expansión internacional. Bueno, pois agora estamos en pleno proceso de expansión internacional. Estamos en concreto dirixíndonos prioritariamente a axencias de incentivos, turoperación, eventos a nivel internacional, pola sinerxia tamén que se establece en Galicia co Camiño de Santiago e a posibilidade de que as persoas que nos visitan teñan outras opcións para realizar cando chegan a Galicia ou mentre están facendo o Camiño de Santiago. E tamén nos centramos no cliente individual. Temos unha tenda online e a partir desa tenda online poden comprar tanto clientes individuais como profesionais do sector turístico que estén interesados en recibir un desconto especial, digamos, para os seus propios clientes. Breathing Galicia busca escapar das visitas e os tours turísticos ao uso. O seu obxectivo é que a xente sinta, respire e saboree Galicia.